Boas rapaces, aquí estamos no Cebreiro. Está un día de frío, bastante bonito. Xa vedes como está todo. Non chega a callar, pero a estampa é bonita. A estampa é moi bonita. Vou vos enseñar como teño Zafira para que vexades a miña camperización. A ver que vos parece. Aquí teño a cama. Levo un saco de 0 grados por encima. Levo outro plumas por debaixo. E levo o liner, todo en modo matriosca. A verdade que canta moi ben. Non tuve problema. Teño unha man tamén por si acaso. Ali teño unha tablet para ver algo por internet. Teño aí unha neveriña tamén con comida, fruta, bebida. E inda que co tempo que fai, bebida fría non fai falta ningún, Depois teño camping gas aquí, que fai un cafeíño quente que mete medo. E pouco máis. Teño aquí tamén un mueble onde teño a comida, utensilios, cociña. Máis utensilios, cafetera. Vai moi ben a italiana esta. Un café maravilloso, vamos. Como vedes tamén teño aí o caldeiro da basura. Non se vos ocurra deixar a basura por aí nunca tirada. Non ser inconscientes. Tirade toda a basura e sede limpos. E pouco máis. Depois teñolle as lonetas tamén. As lonetas estas van de maravilla. Van de maravilla, quitan moito frío, aínda que vamos, frío fai, Aquí de noite fai frío. O que é o habitáculo do coche fai frío. Eu dentro do saco deste non teño problema ningún. Son 2 ceros e van moi ben. Os pés quentiños, que é o que máis me preocupa, que estén os pés quentes. Moi contento. Vou vos enseñar parte de diante. Aquí tamén levo algo de equipaje. O que uso normalmente, roupa de recambio, electrónica levo adentro tamén por si acaso. Vedes que levo nunha mochila estanca. Pero vamos, que non ten problema, porque a suelo levar no baúl e teño medo de que entre algo de auga, pero de momento non entrou nada. Choveu forte. E nada, mira as lonetas, estas lonetas dan unha santa vida. Se tendes ocasión de ter unhas lonetas boas, mellor que as típicas de por spam con papel albal ou esas, mellor que consigades unhas potentes. Vamos a safar moito a temperatura. Si, isto é todo. Este é o meu Zafira Camper Pro Max. Teño o baúl arriba, onde levo máis material. A verdade que o sitio non sobra. E así é. E nada máis. Espero que vos guste. Bueno, aí estamos de novo. Vamos dar unha voltiña polo pueblo. A ver que tan bonito está. La verdad que pinta de maravilla. Esto está un pouco empañado, parece. Bueno, hai que fastidiarse, sí. Ter cuidado non resbalar, que os dentes logo se perden. Non é unha broma. Un pueblo bonito, este do Cebreiro. Unha xente maravillosa, non hai moita xente, hai algún obrero por aí, peregrinos hai moitos, pero non se ve moito ambiente, pero
Supoño que estarán todos dentro da caloriña. É un pueblo bonito. Unha aldea. Mira os telladiños típicos da montaña luguesa, con pizarra. Xa vedes que a neve non calla, pero a estampa é preciosa. Unha estampa moi bonita. Vamos a subir hasta a igrexa, santuario, non sei que é iso. Hola, bons días. Mirade estes tellados, a ver si podemos acercarnos aquí e vamos a prestar máis atención con detalle. Pregunteille antes no bar, fun tomar un café a mañán, dixéronme que estes tellados, non sei se aprecia ben, voume subir aquí. Son como de caña ou unha erva gorda, non sei que tipo de material é este, pero díxome o chaval que aguantaban sobre 20 anos. Haberá que creerlle, aínda que a min pareceme curioso que estes tellados aguanten tanto tempo, pero vamos, que os galegos facemos as cousas ben feitas e penso que pode ser verdade. Este de aquí está un poquinho máis destrozado. Contoume tamén a señora que se fai de lume dentro e que o fume xa sale, o sea, que non debe de haber chimenea, que xa sale pola palla. Curioso o dato tamén. Curioso o dato, pero xa vedes. Sabedes como son os tellados destas pallozas. Moi bonitos. Mira este como está todo abarrotado de manto blanco. A verdade que non chega a callar, pero caeu algo. Xa me sinto contento solo por ver isto, que na miña zona non estou acostumbrado a ver isto. Hai unhas tendas de artesanía tamén. Tuve unha ocasión de visitalas, moi amables a xente, tanto no bar como nas tendas. Notase que están acostumbrados a recibir visitantes, que non todos os días é así, non todos son tan amables a veces. Bueno, vou cortar un pouco. Aí estamos no santuario este, igrexa, capilla. ¡Hala! ¡Qué guai! Más que mallado. Vámonos a acercar. Aquí parece que hai como unhas placas conmemorativas ou non sei, vamos a botarlle un vistazo a ver de que vai o tema. Deben ser lembranzas de peregrinos, a Elisa Baliño San Pedro. Memorias. Figura de febreiro, primera entre os peregrinos. Po vale. Vamos ir por aquí, vou vos enseñar
as pallozas estas que hai por aquí tamén, que me chaman a atención as pallozas estas. Parece mentira que aguanten tanto. Paseíño, esta aldea é pequena, pero é moi bonita. Aí está a chimenea a funcionar, se che digo, a xente está adentro, non quere salir, co frío que fai normal. Aquí están cheos xa da neve, supoño. A mí faime ilusión e gracia porque non estou acostumado a vela todos os días, nin todos os días, nin todos os anos. A verdad que xa había tempo que non había, é unha cousa que me fai ilusión. Aquí tende los tellados, aquí vese millor. Leva gordo, leva moito gordo. E polo que dixo a muller pode ser totalmente verosímil que se a través da palla, claro. Porque isto que ten de bo é que deixa correr o aire, non? Nós e estes cando pensan, os galegos somos así, cando pensamos facemos as cousas ben. E digo eu que é mellor que facelas mal, porque ao fin e ao cabo dá o mesmo traballo. Dá o mesmo traballo facelo ben que mal. Vamos a seguir a ver. Oh, hostia, como resbala. Mira a pallociña, que bonita. Esta xa está un pouquiño máis deteriorada, pero xa é diferente a aquela, ten como unhas tiras, non sei como chamarlle eso. Fijades vos aí que todo atravesado ten como unhas cintas, debe ser para agarrar mellor, non sei que efecto ten. Vamos a ir por aquí. Aquí estamos altos e hai unhas vistas que vamos, en 1300 metros xa vostedes imaginar o que tal se ve. Pero co día que está, hoxe non vamos a ver nada. Eu tuve a ocasión de, onte cando cheguei, de ver o paisaxe. Estuvo un pouquiño, por un momento estuvo despexado. É un paisaxe impresionante. Esta zona de Lugo eu diría que é a máis bonita de Galicia, sin quitarlle mérito a Ourense. Eu porque estou acostumbrado á miña terra, que é a Coruña, pero é que isto pareceme, vamos, increíble, pareceme precioso. Xa vos digo, está todo cerrado de néboa, non se ve un burro a 4 pasos. Mirad, ali abaixo hai como os restos dun carro, bueno, ten as dúas rodas. Vou vos enseñar tamén algo que vin onte. Acerqueime aquí a esta tenda. Debe ser unha tenda de souvenirs, bueno, o típico destes lugares onde ven tanto visitante, non? Ves, aí hai un motor tamén, non sei si será un generador ou que tipo de maquinaria será. Hai carros aí, e vou vos enseñar, bueno, ídelo ver ahora, a ver que vos parece. A verdad que a min gustoume, está chulo. Ves, esta é a tenda, pero está cerrada. Está construída nunha palloza. Ten un arame tamén por riba para aguantar mellor, pero vedes como corre a auga. Está ben pensado, Agora si que vexo o seu funcionamento ben.
Porque claro, o primeiro que pensas é que a auga a través da palla que entra, pero vamos, como o colador, como un colador, vamos. Pero non, non. Isto está aprobado e xa che digo, sistema galego 100% fiable. Mirade, aquí este é o que vos quería enseñar. Non sei que... Bueno, vexo que é unha noria, pero non sei que como se move, nin para que vale, nin nada. Supoño que estará de adorno, non sei, nin idea. Pero aí está. Bueno, como xa casi son as 3 da tarde e a fame apreta, voulle largar un pote galego. Vamos a ver que tal está. Xa vedes que non me complico moito a historia ca comida. Compro comida enlatada e Santas Pascuas. Así que nada, vamos a coller o que é unha potiña e vamos a facer a comidiña, que agora xa hai janiñas. Xa apreta a fame, carallo. E aquí arriba na montaña non sei como é, pero sabe todo de maravilla. Vamos, así que... Home, está claro que o pote é mellor o pote que se fai na casiña. Pero vamos, que estes potes están moi logrados e están moi bons. Vamos a encender isto, a ver. Aí temos. Bueno, xa vedes que cambiei de punto de grabación, porque polo de pronto teño dúas mans, sabes? E non podo facer moito máis. Así que vamos a verter isto aquí, a ver se sale a primeiro. Oh, hostia, hasta resende ben e todo, tío. Debe ser que a fame que teño comía unha vaca ahora mismo. Bueno, isto me cago en Dios. Vais a ver as pedras. Vais a ver as pedras isto. Facíame falta unha cuchara, non, onde o teño? Ah, está aquí abaixo, sí. Unha paleta de madeira. Bueno, isto non é mellor que o caldo da miña avoa, pero seguro que de algunha avoa é, así que tan malo non pode estar. Está o pote que encendo. Está a botar burbullas. A ver se quenzo un pouquiño máis. E a ver que tal está o pote este. O pote da abuela de sabe Dios quen. Pero vamos, que da abuela debe de ser. Bueno, parece que isto xa quenceu o suficiente. Vamos a apagar aquí e vamos presentar o plato. A verdad que resende que mete medo,
Mi má vai cheirar o coche a caldo 2 semanas. Pero xa vos digo, isto habendo fame levanta un morto. Caldiño este así quente, bueno, quenta hasta os miolos. Potiño galego, co seu chouriciño, co seu touciño, a súa verduriña que, aínda que non vai tan cara, non sei por que lle botan tan pouca. Podíanlle botar un pouquiño máis, que a miña verduriña gústame moito. Madre del amor hermoso, aí queda outro para repetir. Sin duda debemos de repetir. Non a probei aínda, pero ca fame que teño seguro que está bo. Así que nada, vou comer, se vos estades comendo tamén, que teñades bo proveito. Sin máis que decir, vou comer, vale? Moitas gracias, que aproveite. Bueno, rapaces, aquí estou ca segunda parte. Espero que non haxa desconto, porque senón non vamos ir dentro do saco. Pero a miña non era boa, a esa a boa. Fai uns potes que, vamos... Uf, como me está poñendo este pote, Dios mío. Creo que vou ter que quitar algunha capa, porque está demasiado xa. Non pensei que fora a estar tan bo. Fame teño, pero... Coño. Se non estuvera tan bo, non o diría tampouco. Madre mía. Ahora a dormir toda a tarde. A ver que tempo fai xa a tarde. En teoría, para esta noite dan baixada de temperatura. Vamos a baixar... non moito, pero vamos a baixar por debaixo dos cero. E a ver si dudo que caia grosor. Pero, bueno, vamos contentos porque de frío xa vamos servidos, ademais. De que non faga tanto tamén é igual. Vamos a pasar outra noite aquí. Vamos a intentar descansar. Mañán ou pasado emprende a viaxe de volta. Esperemos que se poida baixar. Sen problema ningún. O sábado xa soben as temperaturas, xa ven vento do sur. Xa vai ser diferente a cousa. Pero a experiencia é bonita. En principio quería ir á estación de montaña de Cabeza Manzaneda, pero valorando o pronóstico do tempo e iso, valorando as temperaturas e os avisos que había para esta zona, pois decidín virme á parte de Lugo, á montaña luguesa, en concreto aquí ao Cebreiro. E a verdad que o que é nevar, pois
estou contento porque sí que o logrei. Non, xa che digo, non hai grosor, pero bueno, a vegetación está blanca, os tellados están blancos, frío fai, que máis se pode pedir? Mamá, como está isto, mea? Isto está de medo. Bueno, rapaces, vou acabar este plato e vémonos máis tarde, vale? Veña, ata logo. Vamos tomar o postre, unha peciña de fruta. E sabedes que comer fruta ten beneficios moi grandes sobre a salud. Así que non deixedes de comer fruta todos os días, unha peza diaria polo mínimo. Eu escollí unha mandarina. A mandarina está moi doce. E a verdad que despois de comer o caldiño este, mandarlle unha mandarina así ca juña fresca que ten, vamos, isto é un vicio. Isto é, vamos, un regalo que nuestro Señor nos puxo a disposición para que disfrute o paladar. Non sei que está mellor, se a mandarina ou o caldo. Buenísima. E depois de comer a mandarina, vámonos a acostar un pouco. Vamos a intentar dormir unha siesta. E o que veña, benvido será.